Estamos aquí, José, para poner un poco de manifesto a coordinación que dende hai moito tempo se ven desenvolvendo dentro da Xunta de Galicia, como non podía ser menos, entre os servizos de guardacostas e a Policía Autonómica para loitar contra un mal que existe, que dende logo temos que erradicar e que provoca moitos perxuicios. Estou falando do furtivismo, non só no aspecto da saúde pública, un perigo para a saúde pública, non só no aspecto da competencia desleal que lle fai a moitos traballadores do mar que actúan dentro da legalidade, non só tamén incluso no aspecto fiscal, porque estamos falando de xente que actúa a marxen de lei, por lo tanto, a marxen dos seus deberes fiscais e, por lo tanto, non paga impostos polos beneficios da súa actividade, e iso vai, sen dúbida, en perxuicio de todos. Digo que, dende hai tempo, se está producindo unha coordinación moi estreita entre a Policía Autonómica, a Unidade de Policía Escrita, os Servizos de Guardacostas da Xunta de Galicia. Iso se traduciu en entre o ano pasado e este, estamos nas 150 imputacións, en moitos decomisos de mercancía obtida de xeito ilegal. Deses datos se pode dar máis concrecións á Conselleira de Medio Rural e do Mar, pero, bueno, en definitiva, xa digo que hoxe queríamos poñer de manifesto o traballo que fan tanto os membros da Policía Autonómica como os traballadores da Conselleira de Medio Rural e do Mar en erradicar unha actividade, xa digo, produce moitos perxuicios e, dende logo, está en contra de todo que é un aspecto tan importante para a economía de Galicia como é a riqueza que se obtén dos produtos do mar.